belas donas e cultos cabaleiros. Traio para vos ofrecer espléndidos produtos. Moitos deles, como os remedios cosméticos, acadaron o seu reflexo da lúa no tempo da seitura das ervas para embelecer máis aínda o pel das donas. Traio tamén bebedizos de rexuvenecemento para os vellos, sales cheirosas para os esvaídos, xabróns, estampas sacras e profanas, menciñas segredas para enfermos segredos e rosarios. Traio todo desde moi lonxe, pero xa vos explicarei logo de que raro país. Permitídeme que antes vos represente unha historia que aconteceu nesta cidade. Historia da que eu fun testigo e case actor. A historia dun irlandés, Patricio Sinot, astrólogo xudiciario condenado pola Santa Inquisición por percurar na influencia real dos astros o segredo da irrealidade das nosas vidas. Nun século como este, de andacios, de fames e de guerras. A Santa Inquisición condenouno por argallar andrómenas a prol do diario. No barrio onde viviu, aquí en Compostela, dis que levaba polas noites un gran pucho encarnado, amobiado cunha grande pluma, sobre a cabeleira prateada, que se disfrazaba cunha barba como a de Neptuno, que lle tapaba o branco da cara. E máis que levaba unha espada de madeira, como o meu sabio mestre, o gabacho Xoán Salomón Tabarín, e como esta que colga do meu cinto. De Tabarín aprendín eu algunhas menciñas segredas, e mesmo a moda das roupas que levo. Vede agora, belas donas e cultos cabaleiros, representaban algúns breves cadros a vida que pasou nesta cidade Patricio Sinot, o astrólogo irlandés desterrado. Védeme aquí, pois, en Compostela, en este mesmo século XVII, o século que é fillo, como o noso irlandés, do astro Neptuno. Dadesme moita mágoa, don Patricio. Se seguides pensando dese xeito, non acharedes a coubo en ningures. Sí. Ben o sei. Serei por sempre un desleigado sen remedio. Sereino, aínda que agora mesmo decidira voltar ao meu país. É a sorte do exilado. Procurades quen quere divertirvos. Este é un país ledo, con xente leda. Pode que aínda volvades a descobrir a vosa alegría. Non, Áurea. Non é posible. Xa non teño máis ledicia que estes libros. Nacín nun mal século. E baixo un reinado rexentado desde o comenzo pola mesma morte. Aos homes mátanos a memoria. E como queredes fuxir do pasado? Con eses sinos? Sí. A través dunha ciencia antiga. É unha ciencia de engano. Unha ciencia herexe. Áurea, non digades esa palabra. Todos, si se quere, somos herexes. Esta é a ciencia que engrandeceron Tycho Brahe e Cardano. Moitos papas e emperadores cristiáns foron partidarios da astroloxía e mesmo protexérona. A Igrexa aceptou a influencia sobre a Terra dos 7 planetas de Ptolomeo e a correspondencia entre o macrocosmos e o microcosmos. Por favor, non digades iso, don Patricio. Estudiade o que queirades, pero calade. As paredes se escoitan. Os sicarios do Santo Oficio espían hasta polas fendas das paredes. Se ben vos entendo, o mundo inteiro é un microcosmos para eles. Os estudiantes xa falan de vos. Que o que poden decir? Paso a vida entre a cátedra, a Igrexa e estes libros. Eu trato de atopar o que Deus sinalou en cada un dos seus fillos a través da influencia dos astros que el mesmo creou. A vontade de Deus non se agacha atrás dos números e signos. Estades dicindo herexías, mestre Sinot.
Esculcar o porvir é unha herexía. E a vos? Non vos gustaría que esculcara o voso porvir? Pensades que os seres humanos non quererían saber o que lles vai pasar mañá? Oxalá tivera sabido eu hai moitos anos cal iba a ser o meu destino.